The Table By é un restaurante madrileño que cambia de cociñeiro todos os meses e que acaba de inaugurarse con sabor a Galicia. Os xestores do espazo gastronómico compostelán Abastos 2.0 poñen nas mesas de novembro a súa cociña, baseada nos produtos frescos que chegan a diario ao mercado de Abastos de Santiago. Facemos un cocido en dous pasos, en dous tempos. Toda a carne do cocido metémoslo aquí neste paquetiño, pode ser un dimsum a galega. Sería o noso caldiño galego versión libre. Iago Pazos e Marcos Cerqueiro pertencen á denominada segunda xeración de cociñeiros galegos de vanguarda. A súa firma, nacida en Compostela, xa é unha marca levada despois a Vilagarcía de Arousa e agora a Madrid. Outra proposta de autor é a de Miguel Oliveira, quen asina co seu nome o restaurante do Museo de Arte Contemporánea de Vigo. É un pouco osadía, pero bueno, pero apetecíame. Máis que nada porque estive moito tempo tamén así un pouco á sombra, apetecíame, pois eso, que se me vise un pouco máis, o sea, unha timidez que tiña xa non, entón quero un pouco lucirme, entre comillas, e que se sepa que ese tipo de cociña apago eu. Non son un grupo de idade nin comparten un ideario, pero teñen en común intereses como a materia prima protagonista absoluta dos seus pratos. La búsqueda del pequeño productor, el ponerlo en valor, el profesionalizar ese pequeño productor y nosotros crecer con ellos, esa búsqueda del producto local, de la cocina a kilómetro cero y de la localización de la cocina regional como nuestro principal valor, yo creo que es otro de los puntos clave. Tamén lles gusta saír fora dos locais e levar os fogóns a lugares insólitos, como acontece no Festival de Música Portamérica, que leva 3 anos xuntando en Nigrán estes cociñeiros para a preparación de tapas, ou unila a literatura e as artes plásticas en restaurantes chamados pop-up ou efémeros. Decidín facer na miña casa un pop-up para un grupo reducido de persoas, 14 ou así máis ou menos, invitar ao artista sempre que teña a súa obra pois igual un mínimo de relación con a gastronomía, entón, bueno, pois que presentase a súa obra en relación con a gastronomía e logo, claro, se quería extenderse, pois podía facelo, claro. Unha dos alicientes da aventura é que a xente que non se coñecese entre sí. Todos os chefs, ou moitísimos chefs de calidade, están intentando dar unha volta ao que ofertan os seus comensais, vale? Entón, non só se queda no comer nada máis, sino en vivir toda unha experiencia gastronómica, que é deso que se trata, en vivir momentos. As plataformas audiovisuais e nomeadamente as redes sociais son decisivas nesta visibilización da arte de facer de comer, que camiña coa sociedade interactiva en que vivimos. Son xente moi aberta, Pepe Solla, Marcelo Tejedor, Javier Olleros, calquer cociñeiro actual, xoven, comparte as súas receitas con todo o mundo, desde o mismo momento en que crean a receita están dispostos a enseñala. Sí que hai moitos chefs que ti podes ver que teñen os seus perfis persoais, que comparten moita información coa xente que disfrutamos deste placer que é comer. Bueno, sí que os ves sempre apoiando pois iniciativas para apoiar o que é a gastronomía e a cultura gastronómica da nosa terra. Compre tamén analizar as repercusións deste momento de exposición mediática. La gente joven, sobre todo, a veces pues vemos todo esto en la tele y nos pensamos que todo esto es un baile de nitrógeno líquido, gases, sifones y tal, y la verdad que no es tan así, ¿no? Como que una falsa imagen que la gente se puede llevar. Vai ter o efecto de, efectivamente, educarnos mayoritariamente, educar a moita xente no mundo da gastronomía e mostrar de forma moi amplia cousas que hasta ahora moitas veces eran bastante descoñecidas para unha gran maioría do público ou que eran excesivamente locais. Y sí he notado en estos 6 años, ¿no? una aceptación cada vez mayor del público, ¿no? Antes la gente entraba un poquito más reacia a nuestros restaurantes, pues con más miedo a que fueran caros, a que no se coma, a que no sé qué. Yo sí creo que esos tópicos se han ido abandonando, ¿sí? Y la gente
Simplemente mi teoría es que es por una sencilla razón, porque cada vez la gente va probando más nuestros restaurantes y se da cuenta de que eso no es así. Me explico, tú una vez que pruebas algo tienes capacidad de opinar. Casa Solla en 1980 conquistou a primeira estrela Michelin de Galicia. E nos anos 90 Toñi Vicente, pioneira neste estilo de cociña, mantivo 2 en 2 establecementos, algo que polo de agora non se volveu repetir no país. O talento culinario galego leva 3 décadas gañando calidade e prestixio, e o gano son 11 os establecementos distinguidos con este recoñecemento internacional.